así, Claro, o son Camiño de americanos. Santiago, eu de hecho fixe, Sí, está moi ben, a propaganda está moi ben exposta para o estranxeiro tamén, bueno, que están tamén bueno, no de estranxeiro, acuerdo, de acuerdo. chega hasta Norteamérica, Ocho chega maridos. a Japón, chega a Eso moitos es. sitios. Ah, Jesús, Entonces, non creo. sobre esta zona, Que non iría por aí. a mí me parece ben, aquí en Corcubión e Non todo hai eso, para o nada que pueblo é buscar. positivo. Uh-huh. É positivo e cada vez está, a xente lle gusta moito, porque é ben acollida nestes pueblos. 89, sí. Entonces eu falo, a veces falo Sí. con varias xente, non? Ainda estuve falando a semana pasada con uns Está. australianos A ver. que estuveron aquí tomando café e se encanta. Se encanta, ademais o sistema tamén das dormidas, que está tamén, teñen precios populares, que están uns precios moi aceptados. Bueno, a que hora vas salir? Para min é moi positivo. Positivo para todo, para Galicia, para os pueblos, Aí desde a Coruña. para todo eso. Tamén porque, oye, as obras Como de... que? Iso ao rodeo? Hai moitas obras de arte, pero hai as iglesias e todo o Pero entorno, rodeos, as vistas desto aqueles, malo, quedan encantado con isto. Xo, aí en Dumbría teñen aí tamén, están, xa está eso, teñen aí que van a ver aí unhas que hai, como se chaman, as pedras estas de... Petrolífero. Sí, eso. Entonces está máis ou menos popularizado, eso. E aquí, pois, bueno, nestes pueblos aquí non teñen nada, moita cosa que ver, máis que o que está a vista. Positivo. Sí. Donde coas autocaravanas é negativo, cos peregrinos é positivo. Porque a maioría deles está ben concienciado en eso, non tiran basura. De hecho, eu fixe un camiño e nadie tira basura, os albergues municipales que están prácticamente regalados. E despois tamén onde dormir a un precio asequible, cunha habitación tú solo, cun baño a un precio de 25-30 euros, que é un precio moi barato. A iso xa é outra aquela, aquí é unha aquela, eu estuve en toda a miña vida fora. Xa salindo aos 16 anos de aquí para Vigo, despois Ferrol e despois aos 21, non, aos 23, xa me marchei para fora e aquí teñen que facer industria, pero industria que dependa do mar, de cargamentos, pero industrias como de Vigo, non, a ver, porque isto é o de 2 meses de verán, isto non é nada. Isto é só a xente de aquí, a nova ten que entrar. O sitio é fabuloso, con xente que pode quedar aquí a traballar, con uns sueldos arreglados, pero non hai empresarios serios en ese... Aí solo hai alguén que quere, se invirte 100, ao ano xa quere recuperar 500. Non hai, como no resto de Europa. Desde o gobierno central, os pueblos intentan largarlle industrias aos pueblos pequenos para que non se masifique todo en Madrid e Barcelona. Aquí vai todo para Madrid e Barcelona. De hecho, enténdelo claro, as facilidades que lle dá a presidente de Madrid, as empresas que pagan a mitad que aquí, en Madrid pagan a mitad que aquí, entonces as empresas se largan para allí. Claro, os pueblos teñen que invertir nos pueblos, porque non van a vivir todos en Madrid e en Barcelona. Aquí iso ten que partir do gobierno central. Os gobiernos autonómicos tamén, por supuesto, os pueblos, se non lle pos unha industria para aguantar a xente nova se larga.